O Natural Sport afronta un xuño cheo de actividades. Arrancarán o mes no Cidade de Lérez e a selección nacional estará no módulo do 15 ao día 20, ademais de contar coa visita de Adriana Cerezo. O verán está a piques de comezar, pero o taekwondo será un dos protagonistas no vindeiro mes de xuño. O Natural Sport, que está en plena celebración do seu 30 aniversario, arrancará este denominado Xuño Máxico participando no Cidade do Lérez. Trátase do último campeonato ranqueable da temporada no que se dará comezo a cambios de categorías e pesos para que os taekwondistas do natural se adapten á seguinte campaña. A selección nacional que adestra no CAR de Madrid estará no módulo de taekwondo de Ribeira do 15 ao 20 de xuño. Formarán parte da comitiva algúns dos mellores deportistas do país e do mundo. Adrián Vicente, Troito, Quesada, os irmáns Milán ou Helena Torres estarán no municipio ribeirense. E logo será a quenda da taekwondista Adriana Cerezo, que visitará as instalacións ribeirenses. A actual medalla europea, mundial e prata olímpica estará en Feiteira, onde inaugurará a súa área de combate e firmará a súa foto no Salón da Fama. Ademais, impartirá unha clase ao alumnado das Jornadas 2026, o que despertou a ilusión entre os taekwondistas máis pequenos. Gabriel Mercedes, Mustafa Q, Salvador Allende e Raúl Pasos tamén impartirán un curso para adestradores. Unha sesión nas Jornadas 2026 realizarán un campeonato formativo de combate e os Kinder Games España.